se ven neste home, Iván Mariñas, o novo cociñeiro das tardes da Galega. A partir de hoxe, Iván ponse a fronte dos fogóns do Estachebó, un home moi coñecido con moitas habilidades. Foi concursante dun famosísimo reality de cociña e arrasa nas redes sociais. Hoxe descubrimos quen é e como é Iván Mariñas. Eres dos que te levantas con fame? Bueno, pois non. Vou che dicir a verdade. Fame de qué? Primeiro, vale, fame de qué? Porque fame hai que controlar. Fame de comer? Non. Un cafeciño e a tirar pa diante. Despois xa a mediodía un par de froitas primeiro para encher un pouco esa barrigiña e a tirar pa diante tamén, que estamos na época de traballar e de cociñar. E aínda que non almorces, días especiais, eres máis de que che leven o almorzo á cama ou lévalo ti? A ver, se un día especial e mo levan, depende de quen mo leve, pois nunca está de máis. Pero son bastante detallista, son bastante de facer de comer pos demais, que disfruten do que fago, porque ao final cociño un pouco por narcisismo, non para que me digan que bo está todo, vale? Pois prefiro casi levalo o desayuno á cama. Sí. Iván, aconsellanos algún prato co que enamorar. Co que enamorar, cun que te sientas seguro. Non vayas ese día a facer unha cousa, un invento e tal, porque ao final sabes o que pasa cos inventos, non? A práctica é o método perfecto para calquer cousa. É para cociña tamén, así que algo co que te sientas seguro. E pode ser a comida un xogo sexy, facer a comida? Bueno, por suposto. Primeiro, xa hai moitas referencias nos films, non? Nas películas, pero sí que é verdade que é un pouco o que ti queiras entonar. Non son os produtos, fresas, nata e chocolate, como dicía a tona. Pois non, a veces un bocodillo, un boxarrete tamén pode ser sexy se o sacas de bo sitio, Cociñar é sexy, eu polo menos síntome sexy cando cociño. Se está mirando alguén, bueno, pois eu quero ter todo limpo, quero estar co meu trapiño, ca miña roupiña e tal. Hai que estar sexy sempre, porque sexy síntese mellor. Carne ou peixe? Peixe. Tona ou xeado? Xeado. Como preguntaba Xin-Chan, pemento ou rosquilla? Pemento. Es de repetir? Repito sempre. E de rechupetear? Rechupeteo todo. A túa hora na que máis gozas da comida, almorzo, xantar, merenda ou cea? Eu creo que cea. Cea porque xa teño todo feito no día, así podeme relaxar perfectamente con quen este e falar, divagar e o que surxa.